Esa muller non merecía iso. É así. É así como quere recuperar a humanidade. Recuperar a humanidade? Dixeron que o virus só infectaría a un ou dous. No fin do mundo, meu. Trouxe o puto fin do mundo. As autoridades chinesas están en alerta máxima mentres loitan por conter a nova variante do virus da rabia. Douche 10 segundos. Aproveitos ben. Aconselloche que non te fagas o heroe. Non intimides ao noso compañeiro. Porque somos amigos, verdade? Pero que es parvo ou que? Ti non sabes que o virus pode tardar ata 12 días en manifestarse. ¡Hijos de puta! Carlos, Carlos. Se queres matarme, mata. Deixa bater. É unha merda. Pero en que mundo vives, carallo? Pero mira o teu redor. Só queda desolación, sufrimento e morte. Pero sempre queda esperanza. Non me querías, Non te querías todo, ven por mí, carallo, ven! Debíchelos matar diante deses dous. Cometichos un erro. Ti sabes algo de Sergio? De mamá, de papá? Non sei nada de mi idea. Pero supoño que estarán todos ben. Ti crees? Non hai que perder a esperanza,